Este é o punto exacto do centro xeográfico da nosa comunidade no lugar de Nugallás, en Antas de Ulla, e que a Deputación poñerá en valor ca construción do Parque Central de Galicia. O presidente provincial asinaba este xoves o contrato ca adxudicataria dos traballos nos que a institución inviste 1.300.000 euros e que, segundo anunciou José Tomé, comezarán nas vindeiras semanas. En menos dun ano vamos a ter aquí xa definitivamente o que denominamos o Parque Central do Centro Xeográfico de Galicia. Sin duda ninguna, é unha dotación que vai a supoñer un revulsivo para o Concello de Antas, pero para tamén toda a Ulloa e tamén a provincia de Lugo, porque, a fin de contas, nós traballamos para o conxunto da provincia. Unha obra que marca quizá un mandato anterior da Diputación, da miña presidencia. Tomé Roca amosou a súa satisfacción pola asinatura deste contrato co que se executará un proxecto que nacía hai máis de 4 anos. E onde tivemos moitas peripecias para poder chegar aquí. Hai que decir que o anterior equipo municipal, o anterior alcalde, puxo todas as trabas que puido poñer no camiño. Mesmo eu xa denunciei no seu día, interferiu diante da Xunta para que non nos dera permisos. Iso é así, hai que contalo así. E, por lo tanto, unha vez superados todos esos atrancos e que xa a nova alcaldesa nos deu a licencia de obra, por tanto podemos acometer a asinatura deste contrato. O presidente da Deputación e a alcaldesa de Antas, Pilar García Porto, realizaron unha visita polos terreos cunha superficie aproximada de 20.000 metros cadrados para coñecer de primeira man os detalles urbanísticos e os aspectos técnicos. O proxecto do Parque Central de Galicia inclúe un pórtico de entrada, unha praza e un monolito situado xusto nas coordenadas que indican a posición exacta do punto central da comunidade autónoma galega. Ademais, contará cun templete, un edificio multiusos, un parque infantil e fontes, así como iluminación, sinalización e mobiliario urbano. A Deputación xa realizou diversas actuacións para acondicionar o espazo, así como a construción dun aparcadoiro que conta con 21 prazas para coches, 2 para autobuses e tamén para motos e bicicletas. Ademais, hai uns días adxudicouse por algo máis de 514.000 euros a obra de mellora e ampliación da vía que comunica o futuro parque co núcleo de Antas.